Pito, estabas aí, joder. Pecha os ollos só, que che vou a dar unha sorpresa. Os ollos vouchos pechar eu e ti perdo unha hostia en cada un. Donde carallo estabas? Levo unha hora esperando por ti. Se esperaran así as lebres. Arría o cabo, salta a bordo, veña. Perdone que o moleste, su excelencia. Pero non lle acaba usted de dicir ao patrón de embarcación que arriara o cabo? Ou donlle moitas mans a vuecencia? Párate aí, ó, que temos mariñeiro novo. Acórdaste do meu sobriño? Ricardito, xa podes vir. O chaval mandaron os pais a ver se fago del un home. Pero ti non te preocupes, ó, que é listo como un allo e logo aprende. Ricardito! Onde carallo estará metido? Estará mirando perredeiras. Se lío pistolero como o tío. Ricardito! Oh, Ricardito! A ver, Ricardito. Este con nós non vén. Pero ten un pouco de tacto, joder, non lle fales así á criatura, que está empezando. Eu na miña embarcación non quero lotes que a chalana é pequena. Ricardito, vai á caseta e volve rápido, que vas embarcar. Vale, padrino. Ti estás xordo ou fas que non oes? Non che acabo de dicir que non o quero a bordo. Mira, hoxe que veño, e se ao final do día non che convence, levas o meu quiñón do que pesquemos, porque este neno en canto se pon. Vale, bien, que veña. Pero que che queden claras dúas cousas. Primeira, que non se mova. Segunda, que estea caladiño. E eu non quero ningún tipo de responsabilidade se lle pasa algo. Pero eso que é? Home, por se chove, que logo ándome mollando e tuso despois. A ver, déxame que che vou guardar. Primeira lección. Nunca, escóitame ben, nunca, jamás se mete un paraguas nin se nombra o que dá a misa a bordo dunha embarcación. O cura. Me cago no Dios cabrón que te mentillou. Pero eu que che acabo de dicir. Non ves que trae mala sorte? Xa podemos ir pa casa. Pero non imos pescar. Imos pescar. Ti como non pesques algunha mosca ao cerrar a boca. Ademais, que querías pescar con eso? Ai, que bonitiña, eh? Debíoche custar ben de cartos, só. Regaloume padrino pola confirmación. A ver, déixasme probar. Eso sí que non, Ricardito. Pero que fas? Non, ó, quísoma dar a min. Pónteme fora. Pónteme fora. Salta en terra que te atoro pa carnada. Me cago en los ovarios de mi madre. A ver, ó, tranquiliza, séntate aí. Parece mentira que nunca fora rapaz. Toma un trago, tranquilízate. Estate tranquilo que xa goberno eu. Bótate fora, fillo de puta. Non vales nin pa tomar polo cu. Mira como me puxeches. Tranquilo, joder, a ver quen é o que non se marea a primeira vez. Tranquilo, lía más nasas, perde o rixón, escápalle un remo, pregúntame por onde está o váter e a única centola que collemos pisa pensando que era unha araña e disme que estea tranquilo. Eu desembarco, ti paga a miña parte e eu marcho. Pagarche! Apártate de miña vista! Retrasado, inútil! E vai chamando a teus pais, eh? Que eu na miña embarcación non quero que volvas a poñer un pé. Escoitástesme, manga lindón. Xa chamei pa que me veñan buscar, que eu aquí non quero volver máis. Mira, chaval, vouche dar un consello gratis. Se podes, vaite vivir pa Madrid, pa Moscú, po medio do desierto do Sáhara, pero ben lonxe do mar, porque definitivamente isto non é pa ti. Ala! E por certo, se queres coller moza algún día, cerra a boca. E fai algo de deporte. Ou se non, non. Mellor vai ao oficio dos milagros de Callón. Richie, hola. Hola, mi amor. Ay, me moría de ganas de verte. ¿Qué tal la jornada de pesca, mi almirante? Bueno, reguletas. Me gusta más el alpinismo, como tú sabes. Ay, es para comérselo.